Un incendio a primeira hora desta mañá nun edificio de Negreira mobilizou os equipos de emerxencia que nun primeiro momento desaloxaron as vivendas. O lume declarábase no último andar e deixou a planta totalmente queimada. Afortunadamente, todo quedou nun susto e os veciños puideron volver ás súas casas unha vez sufocado. Pasadas as 8:30 da mañá, o servizo de emerxencia recibía unha chamada alertando dun incendio que se declaraba no corredor do quinto andar deste edificio de Negreira. Ata o lugar desplazáronse de inmediato a Policía Local, os bombeiros de Santa Comba e o GES de Brión. Chegamos ao punto, bombeiros do Parque da Diputación de Santa Comba, membros do GES de Brión, constatouse que sí, que había un incendio no pasillo do quinto piso, provocado por unha acumulación de enseres que non se sabe de onde puderon xurdir, estaba totalmente inundado de fume. Por precaución, desaloxaron os veciños do edificio, excepto os da planta onde se declaraba o lume, a quen aconsellaron permanecer nas vivendas debido á grande acumulación de fume. As vivendas do primeiro ao cuarto puderonse evacuar sin problema porque hasta ese nivel non había problema para sacar a xente polo fume. O problema foi no quinto, nos dous quintos, xa que estaba a visibilidade total, foi preferible deixalos confinados dentro da vivenda, aislados, sin problemas de respirar ningún fume ni ningún gas tóxico. O cheiro a fume sorprendeu aos veciños do inmoble que abandonaron as vivendas ata que se conseguiu extinguir o lume por completo. Saliu miña nai a traballar, que sale sobre as 8:40, 8:50, e se escoitábamos ruidos desde antes. Eu estaba así media desperta e tal, e nada, saliu para traballar, viu o percal, xa volveu para atrás, empezou a tocar ao timbre, salín por si, a ver que pasaba, e díxome, sal, que está ardendo. Xa mirei para diante, porque xusto enfrente da nosa porta están as escaleiras para o quinto. Estaba todo negro xa, había un fume. E o lume foi no pasillo, bueno, por suerte, porque dentro dunha casa podía ser peor. A máis, foi preciso trasladar unha muller a un centro hospitalario por inhalación de fume. Descoñécese como se orixinou o lume que empezou no corredor onde parece ser que se acumulaban varios obxectos.